A Primavera en Poio terá a súa propia programación cultural. Este venres comeza a primeira edición do Primavera en Poio, unha iniciativa pioneira que trae música e grandes eventos de carácter gratuito ao municipio. Ter actuacións musicales en todas as parroquias do concello, iso para nós é moi importante porque ademais colaboramos con todas as comisións de festas organizadas en cada parroquia. E, bueno, é importante, contamos eu creo que coas mellores orquestas que hai no noso país. A proposta comezará este mesmo venres coa actuación do Grupo América de Vigo no Porto de Raxó. Esta fin de semana actuarán los satélites no adro da Igrexa de San Salvador o sábado e o domingo a Panorama encherá a Praza da Chousa en Combarro. O Primavera en Poio englobará tamén o Festival Sons de Áncar. A súa cuarta edición será o sábado 29. O Son de Áncar, pois cambiámoslo de xullo por calendario para o mes de abril. O festival antes era 2 días, ahora vai a ser con 3 actuacións no mesmo día e, bueno, xa contar con Tansugueiras, con Alfonso, con Treixadura, e é importante, non? Son grupos importantes que con Xavier Díaz e, bueno, creo que son dentro do panorama musical galego, están dentro en primeira línea. A programación primaveral despedirase o martes 16 de maio coa París de Noia e los coleguitas na Praza da Granxa de Campelo. Pouco despois comezarán as propostas do verán en Poio. A primeira cita serán as festas de San Xoán. Segundo Martínez, o Concello ten pechado o grosso das actividades. E que creo que van a ser do agrado de todo o mundo e que van a ser unhas festas, bueno, eu creo que a xente lle vai encantar. É importante a desestacionalización tamén de todo este tipo de cousas, inda que nós indudablemente sempre contamos co Verán en Poio, que tamén vai a ter unha gran actividade e non vamos a deixar de facer ningunha das festas que facíamos antaño. O Verán en Poio pecharase xa en setembro coa Festa da Merced.